ser máis alto. E lento. Teño no sentido de dicir ao meu pai. A peza chamaban o segurado a Feria de Clavijo. Meu avó facía de Carlos Mano. Dábase dunha batalla de mouros e cristianos. Vaya parvada. Non era ningunha parvada, era unha representación moi bonita. Villan ver o señorito Quintela de Leirado e os de Celanova. Aquí, en Río de Muiños, toda a xente tomaba parte na representación. Despois, a xente deste lugar comezou a emigrar para a Guinea. E foi esquecendo de todas estas cousas. Era toda unha cascada españolista. Santiago aparecía en Matamoros. A representación facíase en Castilla. Nós poderíamos facer unha representación ao noso xeito, máis en galego. As cristianas chamaremos desde bando verde. E os mourosos do bando amarelo. E que facemos con Santiago Matamoros?